A principal novidade deste ano é Anímate ao cine, un ciclo de cinema de animación que terá lugar no Teatro Principal de Ourense e que nace co obxectivo de achegar ao público unha mostra da diversidade e da calidade da animación que se produce actualmente en España. Os encomendo a que sigades de cerca tanto o ciclo Mestre Mateo, que vai por diferentes lugares da provincia, como o propio ciclo Anímate ao cine, que se poderá ver de balde no Teatro Principal, previa adquisición da entrada en ataquilla.com. A iniciativa forma parte das actividades impulsadas arredor do Encontro de Academias, unha cita que organiza a Academia Galega do Audiovisual e que reúne as academias cinematográficas dos distintos territorios para compartir experiencias, identificar retos comuns e fortalecer a cooperación entre institucións do sector audiovisual. Hai novos proxectos de animación. A diferencia básica entre un proxecto de animación e un proxecto de ficción non animada, normalmente o proxecto de animación ten un desarrollo moito máis longo. Unha película de ficción normal, o mellor estamos falando de en torno a 5 anos para levar a cabo, dende que empeza ata que chega aos cines, ás salas de cinema. É un proxecto de animación, o tempo soe ser máis prolongado. As proxeccións de animación serán Decorado, El tesoro de la Barracuda, Bella e Olivia y el terremoto invisible.